En 2025 acadamos 105.337 doazóns de sangre, mantendo a taxa nas 39 doazóns por cada 1.000 habitantes e ano. Grazas a isto, Galicia sitúase como unha das comunidades autónomas cun maior nivel de participación alrededor de 3 puntos por enriba da media estatal. Un dato que consideramos moi positivo e que temos 9.275 doantes novos. Isto supón un porcentaxe do 12,65% de todas as persoas que doaron. Compre salientar, ademais, que das 73.317 persoas que doaron o pasado ano, o 35% fixo en máis dunha ocasión. Isto inclui ao conselleiro, non? Efectivamente. Ademais dos locais de doazón nos hospitais e os autobuses que van percorrendo todo o territorio, temos unha campaña específica dirixida a universitarios na que participan os 7 campos galegos e que tamén revela un bo balance. A través dela, reunimos preto de 1.350 doantes novos. Isto axúdanos a cubrir necesidades de sangue diarias dos nosos hospitales, xa que precisamos entre 400 ou 500 doazóns de sangue diarias e tamén para mellorar o que é un sistema de doazón do que nos sentimos moi orgullosos. Antes de cederlle a palabra á directora de ADOS, quero facer só un par de apuntamentos. Das 7 principales cidades, Santiago de Compostela é a que conseguiu un maior índice, con 85 doazóns por cada 1.000 habitantes, séguenlle Pontevedra con 53 doazóns por cada 1.000 habitantes e despois Ferrol con 51 doazóns por cada 1.000 habitantes. Insistir en os agradecementos a todo o equipo de ADOS, esas 105 persoas que traballan entre médicos, enfermeiras, TCAE, condutores. Tamén moitas grazas a todas as entidades colaboradoras, concellos, universidade, la Federación Galega de Hermandantes de Doantes de Sangre, empresas e, por suposto, fundamentalmente gracias a todos os doantes, que son realmente un orgullo da Xunta de Galicia porque son un exemplo de solidaridade e sensibilidade. Con un agradecemento especial a Padrón, a Santiago de Compostela e, por suposto, a Ferrol. Como tamén comentaba o conselleiro, todavía pendentes de que se publiquen os datos de doazón a nivel nacional. O pasado ano éramos a 4ª comunidade en doazón. Vemos un pouco a evolución nesta gráfica que ten no resto do país, onde está costando manter as tasas. Galicia se mantén en uns bons niveis. Estamos esperando, como digo, esa publicación de resultados que probablemente, moi probablemente, nos situará tamén en postos de cabeza. En cuanto ás provincias, dicir que é a provincia da Coruña que está en cabeza neste momento, seguida da de Pontevedra, Ourense e Lugo. Estamos traballando, se cabe, para mellorar, sobre todo estas dos provincias que non son atlánticas, onde custa máis mellorar as tasas de doazón e afianzar os nosos resultados. A media de Galicia quedaría, como digo, en esa taxa de 39 por 1.000. Por concellos, como digo, visitamos todos os concellos da comunidade, facemos ese esforzo de achegar este xesto xeneroso que é a doazón a todo aquel que quere facelo, e repite Padrón como o concello máis doador de Galicia con unha taxa de 92 por 1.000. É destacable este compromiso que ten Padrón con este programa de doazón e que se repite ano a ano. Na provincia de Lugo, Meira, con unha taxa de 81 por 1.000, a Pova de Tribes en Ourense repite con 58 por 1.000, e Salceda de Caselas desbanca o Rosal con unha taxa de 77 por 1.000.